O portavoz do Partido Popular de Galicia, Pedro Puy, aboga por un acordo de país co máximo consenso no ditame da Comisión de Estudo sobre Política Forestal e Loita contra Incendios. En concreto, apuntou que o Grupo Popular propón reforzar o Agader para mellorar a estrutura da propiedade agraria e a creación dun grupo de expertos para optimizar a prevención e extinción dos lumes. O portavoz do Grupo Popular, Pedro Puy, abogou hoxe por un acordo de país co máximo consenso no ditame da Comisión de Estudo de Política Forestal e Prevención e Extinción de Incendios. Puy concretou que entre as propostas do Partido Popular de Galicia figura reforzar a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural para mellorar os problemas de estrutura da propiedade no rural galego, así como a creación dun grupo específico de expertos para optimizar o Servizo de Prevención e Extinción de Incendios e a súa coordinación cos servizos de emerxencias. O que se propón no dictamen é reforzar as competencias da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural co fin de que se poda intermediar a fin de que os potenciais interesados en acadar economías de escala na produción agraria e forestal teñan capacidade de facelo. E, por suposto, tamén promover procedementos de investigación para tallar o problema dos propietarios ilocalizables ou descoñecidos. E, en definitiva, o que falamos é de introducir instrumentos de ordenación forestal a través dos distritos forestais, polígonos agrarios e forestais que permitan que a terra poda ser aproveitada para o uso máis eficiente, ben sexa agrogandeiro ou forestal. Pedro Puy lembrou que o Grupo Popular solicitou a habilitación dos meses de xullo e agosto para avanzar no traballo da Comisión de Estudo e deixar rematado o informe da ponencia. Neste sentido, sinalou que o Grupo Popular trasladou ao resto de grupos parlamentarios a súa proposta de ditame, onde ao longo de máis de 200 folios se realizou un análise dos incendios en Galicia entre os anos 2006 e 2017. Se avalían as medidas adotadas na loita contra os lumes forestais, se analizan as causas dos incendios e, finalmente, se propoñen 107 recomendacións de actuación para o futuro que recollen moitas das propostas realizadas pola oposición. En definitiva, o que estamos procurando acordos de país, buscar un consenso. Creo que no diagnóstico xa hai un acordo, cal é un bo punto de partida, e a partir dai pois poder facer do medio rural un lugar onde adaptado, insisto, ás novas circunstancias da sociedade na que vivimos, se podan combinar e ordenar as actividades agrogandeiras e as forestais e que o rural sexa unha fonte de riqueza e así mesmo se preserve a súa sostenibilidade para o futuro. Así mesmo, o portavoz popular referiuse ao problema existente en Galicia coa estrutura da propiedade, que fai necesario unha ordenación dos usos do territorio. En concreto, recollendo datos facilitados na Comisión de Estudo, sinalou que en Galicia existen alrededor de 300.000 parcelas sen titular, as que se engaden entre un 20 e un 30% de parcelas que se coñece o seu titular, pero que este non se dá localizado. Ademais da mellora da estrutura agraria, Pedro Puy salientou a importancia da prevención dos incendios forestais.